Ola, xente daqui e da colá. Estamos en Bergondo, no máis 55 FM. Hoxe temos con nós a unha xovenciña veciña de Bergondo que se chama Nieves e imos falar da terceira idade e dos seus problemas. Ola, Nieves. Hola. Gracias por vir e benvida. Gracias. Para romper o xeo, o meu compañeiro Manuel vaiche facer unha especie de test, unhas preguntiñas. Pois vamos alá. Sí. Sí. Cal é a túa estación favorita do ano? Pois mira, a mí me gusta máis o inverno, porque me recorda de cando eu era nena que era completamente feliz. E agora me gusta descansar na cama e no sofá, tapada con unha mantiña e fora que choiva ou que faja vento. Iso é unha delicia. Home. E que personaxe histórico serías? Eu María Pita, porque eu deféndome con uñas e dentes. E a miña familia, cando fixo falta, así a defendín. Algo que te gustaría facer que aínda non fixeches? Pois mira, a mí me gustaría estudiar e aprender idiomas. Eso me encantaría. Pero tarde piaches. Os idiomas é importante. Nunca é tarde. Bueno. Podes practicar. Podes practicar algo e así de paso, pois é tamén un exercicio para a memoria. Sí, pero agora eso xa pasou. Xa non teño todo é por puñelo. Xa non teño tempo. Porque non é para que domines o idioma, pero para entender así algunhas palabras, por se viaxas. Bueno, ou sencillamente para practicar. Bueno, algo viaxei, pero levaba un intérprete e non me importaba saber. Bueno, eso é o mellor. Para aprender idiomas hai que estar ali. O sea, se queres aprender inglés, hai que ir a Inglaterra. Claro. Un sitio onde falen inglés. Claro, eu fui a Estados Unidos. Ali falen inglés. Digo eu. E que tal a experiencia en Estados Unidos? Pois fabulosa, chica. Sí. Fabulosa. E que me levaron aos sitios mellores do mundo e aos máis malos tamén. Estuve na Casa Blanca, estuve na NASA, estuve nas Torres Gemelas, bueno, en moitos sitios, en Central Park, estuve no rancho dos Kennedy, bueno. Estuveche moito tempo? 2 meses e medio. E que foi por traballo, por amor? No, foi por paseo. Bueno, foi por paseo. Eras moi nova? No, xa era bella. Bueno, xa era maior. Bella ainda non é hoxe. Xa era maior. Sí. Ben. Eu pasei moi ben. Maior. Así que recomendas que a xente viaxe? Sí, claro. Claro. Eu foi, bueno, o viaxe máis grande que fixen e non volvín a facer porque non puiden. Ben. A vida é así. Pero agora vas co Iserso. No. Agora vou a excursións dun día, mas non. Bueno. Dun día sí, pero con Iserso non vou. Rara que son eu. No, ou hai algunha xente que di que ser turista que é moi cansado. Bueno, é cansado, pero tamén disfrutas, bueno, o máximo. E o mellor chegache un día. Claro, que despois veño moi cansada. Bueno. Se tiveras que escoller un lugar para encontrarte contigo mesmo, cal sería e por qué? Pois mira, eu cando me quero encontrar a mí mismo vou para a miña horta, que teño unha parra de kibis e cando é no verán e fai moito sol, cunha hamaca, ali estou feliz. No inverno estou na casa, pero o meu lugar preferido é a miña horta. Sachas? No, nada, planto flores. Bueno, hai que agacharse. Eu fago o que me gusta. Agora, a miña edad, fago o que me gusta nada máis. Bueno, pero hai un supermercado que ten de todo. Tamén. Pois xa conocemos un pouquiño máis a Nieves. Nieves, hai moito tempo que vives sola? Hai 4 anos. Sí. Foi duro acostumbrarse á soledad? Pois foi duro e é moi duro. Pensa que eu non teño familia, non teño fillos, non teño irmás, non teño sobriños. Si teño primas, pero as miñas primas teñen a súa vida, teñen os seus problemas e eu procuro non estorbar. Bueno,
pensas a menudo no futuro? Ou verte sola? Pois mira, eu penso que non teño futuro. A miña vida chegou aquí e o que Dios me dé máis adiante, pois non o sei. Eu penso que algún día terei que ir a unha residencia, a un centro de día, que en Bergondo non o hai, que o debía de haber. Porque se vas a un centro de día, encontras persoas conocidas, podes falar de cousas das festas, de persoas que conozas, e si, é unha residencia, se teño que ir e me mandan para o Quinto Pino, ali vou me encontrar demasiado sola. Entonces me gustaría estar na casa, que aquí tampouco hai nada. Sí. Pero a túa preferencia, se puideras escoller, que sería? Os cuidados no teu fogar? Sí, os cuidados na miña casa. Na túa casa. Eso me encantaría, pero como non o sei, non teño nadie que me proteja, non teño nadie, xa será o que Dios queira. Bueno, pois hai que loitar e non hai que perder a esperanza e loitar porque os servicios sociales nos poñan pois axudas e nunca debes perder a esperanza de ser cuidada na túa casa. A parte do que o futuro non existe. Bueno, eu claro que me gustaría, pero vexo que daqui non fan nada, porque daqui solamente se preocupan da xente joven. Pero porque para os maiores non hai nin donde reunirte, nin donde facer nada. E falando da xuventude, que diferencias ves ti entre a xuventude de agora e a xuventude de cando ti eras nova? Pois mira, hai unha diferencia moi grande. Agora a xuventude de agora está moi preparada. Cando eu era joven, pois non, tiñamos nada de nada. Pero tamén vexo outro defecto, que a xuventude agora non ten educación nin respeto. Porque non respetan as persoas maiores, non respetan aos pais e non respetan aos profesores. E educación e respeto apréndese na casa, porque á escola vas a aprender a ler e se escribir. A universidade vas a aprender unha carreira, pero a educación e o respeto hai no que enseñar na casa. O sea, que ves que é a sociedade que vai por un camiño que a ti non che gusta moito. Bueno, non toda, gracias a Dios. Non, claro. Haina excelente, haina responsable, educada, todo eso, pero sí, a maioría. Vamos a pensar que o da xuventude que é unha enfermedade que se cura co tempo e que igual van aprendendo e cambian. Tamén nos cambiamos e aprendemos, verdad? Sí, claro, claro. Pero si porque se non se enseña na casa, perdón, se non se enseña na casa non aprendes. No. Digo eu. Sí, eu penso tamén eso. Pois todo colo contigo. Faltan totalmente ao respecto, non podes dicir nada. Porque hoxe en día os pais non sei se saben enseñar ou non todos. Pero se un rapaz é rebelde e vai á escola e a profesora lle reñe, entón se presentan sus papás. E ao meu fillo non lles podes facer iso. Eu penso que a profesora ou un médico ou unha persona maior merece un respeto. Todos merecemos ser respetados e que nos falan con respeto. Entonces, ti pensas que hoxe a carreira de maestro que son heroicos, non? Sí. Para min son admirables. Sí. Non hai que traumatizar ao rapaz, pero tampouco que o rapaz traumatice os máis. Sí, tamén é verdade. Bueno, eu fui rapaza e un pouco travesa, me parece, pero a min jamás me pegaron. A min, cando facía unha trasnada, que fixen moitas na miña vida, me collían e me dicían: mira, fixeches isto, me parece que non está ben, entonces te castigamos. Pero nunca me pegaron. Pois que sorte, levei moitas. Pois eu non. Miña nai tiña a man lixeira. A miña era unha super nai. Pois que suerte. Gracias. Haber tido naqueles tempos unha nai que
que non se guiara polo refrán aquel de que había que aprender a base de suela. Pois eu non, eu jamás recibín unha suela, será porque así tamén son ahora tan rebelde, pero nunca a mí... Entonces ti estás de acordo en que os nenos que se deben criar no amor e no respeto, e que falarlles, non fai falta pagarlles, non? No, que así foi o que fixo tua mãe contigo. Eso sí. E ti, Manuel? Bueno, pero eu tamén penso que o rapaz como un can, tens que educalo. Algún golpiño ten que levar cariñosamente. A min jamás, pero me castigaban, me castigaban no que máis me doía, Tamén. Pois eu penso que o can que tampouco lle fai falta que lle peguen. Non. Eu tiña un can que lle chamaban Petís cando era rapaza, que me acompañaba á escola todos os días e me iba a buscar. E non nos enseñamos, salía del. Claro. E se cadra, miña nai facía que me pegaba, cando estando o can ali, e saltáballe hasta o ombro, non lle mordía, pero ladráballe e saltáballe. E eu facía que lle pegaba a miña nai e sentábase e dáballe o rabo. Pois, sí, os animales son uns grandes compañeiros. Sí, e hai que aprender moito E deles. non fai falta pagar. Ao mellor, se o queres educar, pois se cadra con un pedaciño de... Bueno, un toquecillo. Con un pedaciño de pan vai mellor que con un golpe. O pan. E os rapaces ao mellor, pois con quitarlles privilexios, oye, isto non o mereciche, non o tes. En vez de pagarlle, explicarlles tamén. Verdad? Sí, eso. Porque así fixo o tua mãe contigo, como te has contado. Eso facía así miña nai. Pois mira, eu levei unha vez desde Carral a Coruña a un rapaz e a súa tía no coche. E o rapaz foi todo o camiño, 18 kilómetros, dándome co cinturón no pescozo. E dicir, estate quieto, hombre, non ves que vou conducindo, tal. Primeiro, a tía lle vía decir algo ao rapaz. Nin caso. Chegamos a Coruña, abrín a porta, baixei o xeito para cabexar ao rapaz e lle dei unha patadiña no cu, que saliu volando 2 metros, aterrizou, deuse media volta, mirou para min, mirei eu para el serio e dixen eu. E a volta para Carral, buah, unha maravilla. E non lles fixen daño. Sencillamente lles demostrei que a cousa iba en serio. Ti tenis. Perdón. Ois volou. Bueno. Empejaron e peguei. No. Claro, sí. Sí, di Manuel, sí, non. Fala. Pois dicía a Nieves que unha reflexión para o futuro. Ti que pedirías pensando na xente maior? Imagínate que te está oindo o ayuntamiento ou que te está oindo alguén que pode facer algo por vos neste concello. Que lle pedirías e por qué e como? Pois eu lle pediría, en primer lugar, un centro de día, onde a xente maior como a min se pode reunir. É unha residencia porque eu estou sola, pero hai xente que ten fillos e sigue sendo sola, estando sola igual. Entonces me gustaría que houbera algo en Bergondo, esas dúas cousas principalmente, porque a residencia me parece que todos vamos a acabar aí. E non unha residencia que veña xente de fora. Se hai plazas, sí, pero senón para a xente de Bergondo. Porque Bergondo penso que é unha población moi envellecida. Toda Galicia está envellecida xa. Pero Bergondo tamén. Hai un recambio generacional xa casi nulo. Sí, hai moi poucos nenos, non hai nada. Ben. E pa a xuventude, que lle dirías? Pois,
para a xuventude que pensen que a vida non é un xardín de rosas e que hai moitos problemas e hainos que saber enfrentar. Non porque teus pais che dean todo e che consintan todo, a vida non che vai facer eso. E os pais destes rapaces que ti consideras que están un pouco malcriados, ti que lles dirías? Bueno, eso quizá foron o que eles viviron, pero penso que así non se vai a ningún sitio. Para acabar, sempre dicimos á persona que temos invitada que nos enseñe un obxecto que para ele é importante. Mira, pois eu trouxen esta foto donde está miña nai e meu marido, as persoas que máis quixen, como os boto de menos. Permítesme, Nieves. Mira, tu nai que edad tiña? 98 anos. Cumpliu 100 anos e medio, pero ben da cabeza e de todo. E con unha sonrisa espléndida. Sempre estaba porque así. estaba cos seus na súa casa e sentíase querida, verdad? Pero sempre estaba así. Sí, que é o que todos ansiamos. Nieves, pois, foi un placer que accederas a esta entrevista. Gracias. Foi un placer entrevistarte. Gracias. Falar contigo dunha persona da terceira edad. Eu diría que ti ainda estás na segunda. Que és unha persona que ven co seu coche, que é unha persona independiente e moi alegre. Gracias. Siga así. Non se sabe que pode pasar. Hai que levantarse cada día pensando en vivir o día que nos toca o mellor posible. Eso fago eu sempre. Sí. Moitas gracias, Nieves. De nada. Gracias, Manuel. Nada, que dalle de comer os gatos.